despois, o seu pai foi a traballar a Milano e ali transcorreu a súa infancia e adolescencia. A terra está foi a súa primeira patria. Os tratamentos literarios do Instituto de Bachillerato Vilalbés foron o motivo polo cal Manuel Núñez comeza a escribir. Ademais, neste tempo tamén estudou as súas primeiras obras de teatro. Estuda, traballa e vive máis tarde en Santiago de Compostela, a súa segunda patria. Estudou Filoloxía Galega e traballou no Parlamento de Galicia, na Xunta e finalmente na Universidade de Santiago de Compostela, onde dirixe desde 1998 o Servizo de Normalización Lingüística. As súas obras de teatro O Achado do Castro, no 1990, coa editorial Sotero Blanco. Comedia Bífica, no 2007, ca Galaxia. Planificación Estratégica, no 2009, ca editorial Laiovento. Arte Narrativa, Marzo Fondo, 1997, ca editorial Galaxia. Menú dos enganos, 2010, Galaxia. Instrucción para tomar café, 2014, Galaxia. Camiños na agua, no 2016, ca editorial Galaxia. E de ensaio en galego, por que non? 2009, ca Galaxia. Bueno, buenos días. Vamos a hablar un pouco sobre este libro que vemos agora, que nestes que ler. Que tal? Gustou vos? Sí. Queda di que non agora tamén. Bueno, eu estou aquí para falar con vos e para que vos maledes, para que preguntedes o que queirades, o que vos dé a gana. Tamén contestarei o que me dé a gana. Alguén quere facer algún tipo de pregunta? Ten algún tipo de curiosidade ou algo así? Non? Sí? En que te inspiraste para escribir ese libro? Este libro ten unha especie de pequeno capítulo final con recoñecementos onde se fala un poquinho de eso. Eu, a ver, pois hai uns anos vi unha noticia no xornal de un rapaz albino que chegara nun casuco a Canarias. E, bueno, a veces hai noticias que te chaman a atención ou que te quedas con elas. Eu recordo que pensei o mal que debeu de pasar, non? Para la chica. Eu non sabía que pasaba cos albinos, non tiña moi idea. E uns meses despois vi unha reportaxe nun suplemento xornal sobre a situación dos albinos en África, que é terrible. Hoteles, o sea, xente a que matan porque venden os dedos, o pelo, as orellas, as pernas, trocean e venden os cachos porque hai xente que cree que as partes corporais dos albinos se poden facer beberás pócimas e rollos así que dan potencia sexual, que dan boa sorte, que dan fortuna nos negocios, etc. Entón, bueno, imagínate que os tipos que eres rubio te perseguen e te matan, porque esa xente normal, pero é un poquinho diferente, que a tua vida corra perigo por eso pareceme terrible. Aquí non hai ninguén que se albino. En Europa, por exemplo, non hai moitos albinos. Non hai moitos albinos en comparación con África. En África hai moitísimos máis. O albinismo simplemente é unha alteración xenética pola cal non se produce melanina, que é ese pigmento. Ao sol poñemos moremos, pero se xente non ten piel blanca, os ollos claros, o pelo tamén, pero nada máis. O mesmo que será un baixo, un pouco máis gordo, un pouco máis gordo. É unha situación moi dura. Camiños na auga, de feito, empeza con un capítulo bastante duro. Podía ser moito máis, pero tampouco quería facer demasiado terrible. Recordo na reportaxe esa que vi, por exemplo, había un pai que vivía en Machoca e tiña o fillo que lle mataron enterrado debaixo da súa cama, porque búscanos tantos e páganos tamén que a veces cando matan a un, se non o levan todo, os restos que quedan e que enterran, van pola noite de meter, desenterranos e levanos. Entón, para que non lle pasara eso, o pai tiña enterrado debaixo do sitio onde
imaginaremos hasta que punto pode ser técnico. Pero bueno, tampouco quería hacer unha cosa que fose demasiado dura, pero bien. Máis preguntas? Sí? ¿Pensaches algún deses lugares de África para describirlos tamén no libro? A ver, eu estive en algúns países de África, non estive nunca en Tanzania, por exemplo, que é un país que se pode ir, non estive no Congo, que é un país que non se debería de ir, porque é un país que está en guerra. Si estive en Kenia, por exemplo, coñezo varios países do norte de África. Hoxe en día, a ver, interesante ir a eses sitios, porque é difícil escribir sobre algo que non coñeces exactamente. Pero hoxe en día hai muitísima información disponible. Para cando escribes unha novela ou calquera cousa, unha dos labores que tens que facer é documentación, buscar. Porque ti atopaste muitísimos problemas cando estás escribindo algo que pasa aquí, pois é relativamente fácil, ¿no? Vai e come unha sopa de primeiro e patacas fritas con polvo. Vale. Pero cando en outro país, incluso esas cousas danche problemas, porque non sei se aquí se come sopa de fideos, como comemos nós, non? Ou non sei se entre este sitio e este outro sitio que quero que vayan en tren, hai realmente unha diferencia. Non é imprescindible que todo o que estea sexa verdad, porque é unha novela de ficción, pero, bueno, hai algumas cousas que sí tens que buscar. E iso antes daba muitísimo traballo, porque o que había eran enciclopedias, en bibliotecas, e hoxe en día hai esa ferramenta fantástica que é internet, porque podes ter muitísima información sen volver de casa. Non toda a información, pero sí moi de pouco. Claro, hai países sobre os que hai moi pouco información. Como, por exemplo, un país que non hai disponible demasiada información. Pero bueno, internet axuda moito. Axuda moito o que poidas ler e axuda moito o que poidas ver. Por exemplo, o barco este no que van de Kisangani ata esa barcaza na que vai tanta xente, atopei unha reportaxe, unha cadea francesa de televisión que facían precisamente sobre ese proxecto, sobre ese barco, ¿no? Entón, pues, ves despois coño un cachiño de vídeo de esa reportaxe está en francés, veces un pouco como e iso axuda moito a comunicación. Entón, é importante, se podes viaxar aos sitios, pero se non, pues, podelo completar con outras fontes de información, e se digo, hoxe en día hai moitas, e hai anos non había, porque era moi difícil. Canto tempo tardaches en escribir o libro? A ver, eu traballo, eu teño un traballo, que va, pues, todas as mañas, e despois, pues, cando familia, teño as cousas que facer de maneira que escribir, podo dedicarlle o tempo que teño libre, algún tempo. Entón, se eu che digo que me levo un ano e medio, e non te explico eso, pero tanto tempo, ¿no? Pero máis ou menos un ano e medio, pero dedicándole o tempo que podía. Hai veces que te atascas, por exemplo. Eu activo tive no matadeiro ese de camelos de Mauritania 3 meses ali metido e non sabía o que tal. Porque, bueno, ti esa historia seguida, ¿no? Pero é algo que se vai facendo pouco a pouco, e hai veces que te atascas, que non sabes moi ben por onde seguir, e entón, pues, mira, botas 2 meses ou 3 meses que non faz nada. En xeral, neste caso, pues, un ano e medio aproximadamente desde que empecé até que acabé. Pero, xa che digo, dedicándole, un sábado destes que está chovendo, pues dedícale toda a mañá, pero muitos días non podo. En Galicia, na maior parte do mundo, en España tamén, hai moi pouca xente que viva deste tipo, porque normalmente non se chega para vivir que poidas gañar os créditos do libro, hai alguma xente que, pero a maior parte non, casi todo o mundo escribe
Por que elixiches ese nome para o protagonista? Porque o rapaz que chegou chamábase Mosa. E entón o que fixen foi darlle o nome, darlle a volta. É unha especie de homenaxe. O rapaz existe realmente. E entón non lle quería poñer o seu nome porque a aventura non é a dele. Ele existe, pero o que lle pasou non o sei o que lle pasou. Eu inventei a historia. O personaxe é inventado e as cousas que lle pasan son inventadas. Ainda que despois acabas descubrindo que algunhas cousas que ti imaginaches si lle pasaron realmente. Porque eu cando vi esa noticia deixei pasar un tempo e cando empecé a escribir busquei en internet a ver se había máis información sobre este rapaz, pero non atopei. Entón, imaginei que era unha noticia que os focos se poñen, os medios se poñen o foco, no momento que ocorre, chega un cayuco a Canarias e entre eles ven un rapaz albino, pero que non se volve a saber nada máis, que é o máis habitual. E cando xa tiña acabada a novela, ocorreuse de facer outra cosa. E atopei unha entrevista que lle facían a este rapaz, máis ou menos recente. Foille ben, de donde o asilo, probaron de solicitud de asilo, e traballa nun restaurante en Madrid, brasileiro, e unha das cousas que me chamou a atención é que efectivamente viñera por Mauritanio ou nada, era fan deste cantante de Fariqueira que canta esa canción, este cantante que é amigo tamén, unha vez que deu un concerto en subiu ao escenario, saltou, e iso non coincidiu ás veces a realidade e a ficción tócanse de maneira curiosa. Por que Camiños na Agua? Por que o nome de Camiños na Agua? Camiños na Agua é a mí custame moito traballo poñer títulos. E é importante o título, porque muitas veces cando vas a comprar un libro en unha librería é o que ves, a portada do libro, o título e a foto do autor e cada cousa atrás. Entón, o máis normal é que poña unha especie de título provisional. Neste caso, o título provisional era Archivo, que era o nome do rapaz. Cando creas un arquivo de Word, se das a guardar, vai che pedir o título. Entón, tens que poñer. E o título deixo casi sempre para o final. E neste caso, xa o tiña enviado a editorial e ainda non sabía que título lle iría poñer. E un día, estaba pensando dando voltas e ocorreu sempre de Camiños na Agua. Pareceu-me que era suxerente, que podía chamar a atención. E realmente o que fai ele é un camiño sobre a auga. A maior parte, o camiño fluvial, no río Congo, despois en barco. E, bueno, parecía que podía funcionar como o título. O título é importante. E hai xente que é moi boa poñendo títulos. Eu nunca estou moi seguro do título que escoja. Pero é importante porque é como unha igual que a foto que vayan a portar o libro, depois, ao final, unhas veces acabas comprando un libro polo título que ten. E hai algunhas palabras que funcionan ben sempre. Se ti pos a palabra amor con título, casi sempre vai a chamar a atención. Ou se pos aventura, se pos determinar misterio, que hai outros palabras que non importan tanto, non? Hai xente que non me interesa facer iso así. Se fixares, hai muitísimas novelas, muitos libros que levan amor, cabo en aventura ou misterio no mismo, porque despertan un pouco a nosa curiosidade. ¿Máis preguntas? Sí. O relato sobre a tribu dos Pirineos, documentaste o Documenté. Insisto, en internet es muchísima información sobre as cousas máis variadas
moitas cousas. É verdade que o que podes atopar en internet sempre é unha especie de primeiro nivel de información. Se interesa algo máis profundo, moitas veces en internet non atopar. Pero tens que buscar un libro especializado ou algo así. Pero si para escribir sobre eles, que busquei se realmente na zona onde pasaba Timo había unha zona onde hubiese os humanos menos, como eran, que había que comentar sobre as cabanas que construían as xenofobia, para facer o que tuvieran. Vamos a hacer una segunda parte en la que se van a dedicar a las cosas que les jugaron. No. A mellor das segundas partes pode funcionar moito, pero hai un refrán que dice: as segundas partes nunca foron boas. E moitas veces é así. A ver, se unha película ou un libro ten éxito, facer unha segunda parte é unha tentación, porque garánteche que moita xente que viu a primeira parte vai a comprar esa segunda parte. Pero esta é unha historia que empeza e acaba aí. Non sabería como facer unha segunda parte. A ver, podemos pensar como rapaz que chega a España, como vai progresando, como escribe con os seus amigos, ou como consegue que veñan algo deles. Pero eu creo que non. Eu non son moi de segundas partes. Hai historias que son así, que empezan e que acaban, que non convén que hagan así. Moitas segundas partes de libros e de películas fanse sobre todo por criterios comerciales. Se ti ves unha película que te gusta, probablemente vas a ir a ver. É unha tentación para o director de cine ou para o director publicar unha segunda parte, porque bueno, se a primeira se vende moi ben, e a xente vai a comprar. Pero moitas veces as segundas partes son un poquinho emocionadas. Non son nada. Prefiro mellor explorar outras historias e outras cousas que non inspirar esta. Que como, non sei, a ver, hai muchísimas series, por exemplo, están moi ben na primeira temporada. Series, moitas veces vai ser sempre unha primeira temporada ou a veces un capítulo. Cando funcionan, vais unha segunda temporada. Sabes que esa xente vai a seguir ben, pero ao final hai a terceira temporada de Walking Dead. Chega un momento que digo, a ver, que morran xa unha vez. ¿A qué años comenzaste a escribir? ¿A qué años comenzaste a escribir? Eu empecé moi pronto, porque me gustaba e porque sempre fui así moi de inventar cousas. E empecé escribindo contos no instituto onde eu estudiaba, no instituto parecido a este, había un certamen literario. Entón, cando eu estaba en cuarto da ESO, segundo cuarto da ESO, bueno, cando estaba no que sería cuarto da ESO, pois había un concurso de conto no instituto e había un premio. Chegaba un año e entón dixen, bueno, vou presentar. E presentei e gallei. Supoño que nos presentamos moi poucos. Pero, bueno, a mellor sirvo para eso. O sea, no ano seguinte, que sería pues, cuarto da ESO, primeiro bachillerato, un primeiro bachillerato. Pois volvíme a presentar e volví a gañar, e despois había tamén un premio literario no concello onde eu vivía, en unha asociación cultural, e tamén me presenté, que tamén gañei, e despois había un que se convocaba a nivel de toda Galicia, un instituto de cero, por un, que hai moi longe. E tamén me presentei e quedei de segundo, unha cosa así, un premio, un diploma, non sei. Entonces, dixen, isto é ben. E no instituto que estaba había un grupo de teatro. E facíamos teatro de outra xente, e un ano que, bueno, non sabíamos moi ben que representar, e ano foi de chulito e dixen, non te preocupes, non vos preocupes, que escribo. E bueno, empecé por aí. De feito, Achado do Castro, non sei se o lestes, unha obra de teatro, escribina, pues, no
último ano. Pois quedou aí, cando acabei a carreira mandei un premio literario e gañou e publicouse. Hai moitísima xente que escribe. Moitísima. Hai xente que escribe poesía, hai xente que escribe frases, hai xente que escribe diarios, que mantén un blog, etc. Publicar é outra cosa. Unha cousa é escribir, hai moita xente que escribe, que non interesa publicar. O que ten, hai xente que sí. Si alguén te interesa escribir, pues, unha das cousas que ten que saber é que ler e escribir son dúas caras de unha mesma moneda. Non creo que ninguén escriba que non lea. Entón, se alguén le interesa escribir, o que ten que facer é ler. Ler moito, disfrutar lendo, pechar os libros que non lle gusten e coller cousas que lle gusten. E calquera cousa. É importante ler todo o que che cae nas mans, se interesa. Eu li tenis novelis, Mortadelo y Filemón, Los Cinco, e a todo o que xa topaba. E a medida que vas lendo máis, pois tamén hai cousas que xa non se gustan moito, que vas madurando. E entón, pois, ao mellor algunhas cousas que ao principio che parecen interesantes, pois, bueno, vas depurando un pouco os gustos. Pero ti crees que ese libro non te gustas ao principio, tes que deixar de ler? Eu creo que sí. Eu creo que sí. E creo que ese é un dos dereitos dos lectores. A ver, no cole poñen un libro para ler obrigatoriamente. Ler e obrigatorio non deberían ter nunca la mesma frase. Pero, bueno, sí, todos tenemos que ler cousas obligatoriamente e todos ás veces demos as gracias de que nos obligaran a ler algo. Porque si non, a mí por lo menos, si non me obligaran a ler algún libro, ao mellor non o li. Pero un dos dereitos dos lectores é decir, este libro non me gusta. Claro, claro, no cole pues hai que ler algunas cousas porque te marcan, ¿no? E insisto, e a veces descubres cousas que de entrada pues non lees, ¿no? Tens que pensar que moitas veces os teus profes se mandan ler e algo que a eles les parece adecuado a ti. A mellor non se gusta moito ou hai cousas que pero son unhas certas lecturas guiadas tamén interesantes. Pero sí, un dos dereitos dos lectores debería de ser pecho o libro e deixo estar. A veces o que pasa é que ti pechas un libro e o deixas estar e ao mellor dentro de 10 anos colles ese libro que non che gustou nada e parece che fantástico. Porque hai lecturas que non son as adecuadas pues, porque ao tes 15 anos e que podes disfrutar moito cando mellor tes 15. E pasou que con un libro que decía a lei, que coñaste, que deixei aí e ao mellor 10 ou 15 anos despois volvín a ler e dixen, fantástico. Hai determinadas lecturas que hai que ter alguna madurez e ao revés. E lees Harry Potter e ao mellor te entusiasma, ao paso de 20 ou 30 anos, Harry Potter non che parece tanto. Pasan as cosas películas, as series. Para el pequeniño, pues, os libros animados pues, cache moito, cando eres maior, pues, bueno, están ben, pero non te dime. ¿Alguna vez plantearse deixar de escribir? No. No, porque a ver, paso ben escribindo, paso ben facendo o que estou facendo agora, falar con vos. Porque unha das cousas, cando escribes, publicas un libro, non sabes que é o que pensa a xente sobre o libro. E a oportunidade que teño agora de falar con vos, de mirar as vosas preguntas e as vosas opinións, é algo moi valioso, porque non hai moitas outras maneiras de saber que é o que opina a xente sobre o traballo. E nos institutos, os grupos de lectura, entón, sí, daste conta de que a xente pues, non entendeu isto, ou isto lle gustou moito e isto outro non. Pero a mí escribir, pues tamén fago porque paso ben. A vez teño moi claro que se en algún momento non o pasase ben, pues deixaría de ter. Eu insisto, teño un traballo do que vivo e isto é a maiores. E isto que ven a maiores é para disfrutarlo, para sufrir, teño moitas
quero pasar nada. Dime. ¿Alguna vez te viste reflejado en algún libro que escribiches que... Si me vi reflexado, en todos. Hai un escritor francés que se chama Flaubert, que escribiu unha novela corta, novelas do século XIX. Creou un personaxe que se chama Madame Bovary. Preguntaron unha vez en quen se inspirara, ¿no? para crear este personaxe deste mujer, ¿no? Madame Bovary. E dixo, Madame Bovary son eu. Pois eu son os personaxes dos meus libros. Todos os personaxes de un autor son parte dese autor. Eu son ese negro albino que aparece, por lo menos en parte. Son moi distintos, pero ao final ti non podes crear un personaxe que non sexa parte de ti. Podes ter unha parte pequena, pero ao final acaba vendo as cousas de alguna forma como tamén as ves. Porque si creas un personaxe que non eres ti de ninguna maneira, vai a ser un personaxe falso. Personaxes auténticos tens que ser. Todos son esquizofrénicos e temos distintas personalidades. Os bipolares, tripolares e bipolares. E aproveitamos eso. Sí. Y cando te bloqueas, cando subes o libro, propusiste alguna vez deixalo a él quieto, deixar de escribir? Porque te enfado un libro. A ver, hai cousas que empezas e non acabas. Repito, cando é, por lo menos para mí, cando é máis agradable é cando estás casi rematando, non? Que sabes que sabes moi ben por onde vai a ir e todo eso. Pero ao principio, cando empezas sempre unha incógnita, a historia esta, poño no libro, a miña idea era facer un relato curto de 15 páginas. Nada máis. O que pasa é que a historia foi xa alargando. E hai veces, non sei se o resto da xente que escribe lle pasa, pero eu peto cousas que chega un momento que non me gustan ou que non está saindo o que eu esperaba e non me garda. Hai veces que as gardas e que quedan aí moitos anos, outras veces a mellor uns anos despois tomas esa historia na que te atascaches e despois tiras para adiante. Hai que facer moitos planes para que algún se realice. ¿Estás escribiendo un libro ahora? Sí, eu sempre escribo unha cousa. Outra cousa é que acabe, pero agora sí é unha cousa. O que pasa é que non me gusta moito falar das cousas que estou escribindo, por eso que hai veces que estás escribindo algo e chega un momento que se acaba ou que deixa de interesarche. Entón non me gusta falar sobre o que estou facendo porque non sei se o vou acabar. Pero sí. A ver, todos escribimos historias, A veces non escribo no papel, pero se escribo. A veces vas no bus e o que faz é montar no libro. Todos montamos películas. Escribir é máis ou menos montarse unha película de maneira mellor un pouco máis detallada. Pero todos facemos iso, todos somos fabuladores, ¿no? Todos temos capacidades para decir que pasaría si. E a partir de ese que pasaría si, escribir muchas historias. Entón, eu si estou con algo, pero non sei se sou capaz de acabar. Das historias que escribiches, que algo que Quites irmáns. Sí. Preguntáchele a teus pais alguna vez a quen querías. No. Os libros eu creo que pasa algo aquí. Non me gustaría con moito traballo escoller un. Cando estás con un, estás entusiasmado. Se non sería capaz de seguir. Había un escritor portugués, Augusto Belay, que chamaba así, que dixo unha charla que era dar a ¿sabes? Algo que a mí me chamou moita atención, que calquera pode escribir unha novela. Ahora, non todo o mundo é capaz de estar un ano pensando na mesma cosa. E é verdade, o sea, hai unha parte de disciplina e de continuidade. Entón, cando estás escribindo algo, esa, para mí, é a historia máis importante. Pero despois, unha vez que están feitas e que xa vas tendo os campos e tal, non sabería moi ben que escoller, porque a mí son moi distintos. Hai desde a obra de teatro, alguna novela,
relatos, non podería ser. A ver, este último, este que destes dos caminos na obra de todo o planteo, porque me parece que é unha historia que me gusta, ¿no? Pero todos os outros me gustaron moito tamén, non sei que hablar. Mais preguntas? Sí. ¿Algún de varios problemas por la editorial? No, la editorial. Los editoriales. A ver, los editoriales o problema es empezar. Si escribes, si quieres publicar algo, empezar es difícil. Porque la editorial es una empresa. Una empresa que tiene xente a que ten que pagar todo. Editar un libro é un investimento para a empresa. Entón, a empresa normalmente resulta máis fácil de editorial editar un libro de alguén que xa publicou máis libros e que é máis menos permitido, porque asegura as ventas, que apostar por un autor novo que non permite ninguén. Entón, o difícil muitas veces é empezar. Unha vez que empezas, vas tendo algúns títulos publicados e se venden máis ou menos ben, non, a veces o problema é que se piden máis cousas das que eres capaz de facer. Pero despois. Dime. Para un escritor é importante o apoio da familia? Sí, para un escritor e para un albanel e para un conductor de autobús. O apoio da familia é importante. Si te dan la opinión, por ejemplo, ti unha parte do que es pides de opinión e axuda. Eu normalmente, a ver, dos problemas cando estás escribindo algo é que non tens moita visión dos que estás facendo. Se ti dibuixaches alguna vez algo, seguramente que alguna vez dibuixaches algo no papel, cando estás dentro así non o ves ben. Normalmente cando acabas de dibuixar algo estás separado para ver o consumo. Cando escribes algo é para ti. Non tens unha visión moi xeral ata que non acabas. E eu normalmente ata que non acabo algo non o deixo ler. Ni a nivel a familia ni porque este libro, se alguén lle deixa ler os dos primeiros capítulos, non vai a ser o libro, vai a ser o inicio. Pode ser que se parece moi interesante. Tens que acabar. Entón, eu ata que non acabo non e se me bloqueo por algo intento desbloquearme ahora, unha vez que acabas sí a mi mujer, por exemplo, pues é unha das persoas que eu leio e algunhas outras máis que teñen moita confianza para decirme se lle gustou. Dime. Tenéis un libro publicado miras que non ten muitas ventas ou a gente non te gusta, tú veis traballo de alguma maneira? No, a ver, unha vez que te decides a publicarlo porque estás máis ou menos seguro de que podes funcionar, se non te gusta, se tes dúbidas, xa non mandas. Eu hai algunhas cousas que teño acabadas e que non as publiquei, porque o resultado final non me gusta. Entón, normalmente, cando envío algo, pois teño unha certa confianza en que iso funcionar. Hai libros que funcionan máis, menos. Home, imagino que unha das cousas que tens que saber é que ninguén fai algo que lle guste a todo o mundo. Vai haber alguén que non lle guste o libro. E algún crítico fai unha crítica e o libro non vale nada. Pero outros son mellores, sí, que tenemos outros muy variados. Eu penso que non hai que estar demasiado preocupado.
Quero dicir, eu que teño que escribir. Cando haga un libro, ala é, teñe que defender só. Si gusta, pero non hai que preocuparse moito con os resultados. Dime. Oye, ellos son unas imágenes inteligentes. Podemos desplazar muy rápido. A ver. Vamos a ver algunas imágenes sobre o libro. Aí tedes en vermello porque sería un pouco o recorrido que fixo este rapaz. Salimos desde aquí, este o lago Victoria, desde o percorrido que fixo e ali arriba está España. Aquí xa vemos a distancia que percorreu. ¿Y de dónde empezó de Josefina o de David? Perdón. Cuando se va de Josefina. Ahora vemos. Vamos a... Esto de un poco... Josefina. Y aquí no se ve muy bien. Ahora no se apaga nada. Todos. Bueno, vamos a ver algunas imágenes. Ao principio, cando marcha de Tanzania ao seu país ata un lago, que é o lago Tanganica, que vive como unha xente, non? De os pescadores ao lado dese lago. E van a unha cidade que é esta de aquí, que se chama Calemi. O lago Tanganica é este de aquí, un lago moi grande. Ao fondo vense pouquiñas montañas, que si se ve la terra de un lado a outro, e a de pescadores podería ser unha cousa parecida. A rapaza que lle gusta ao principio de Josefín podería ser unha cousa así. Podería ser, non existe. Isto é Calemi, este é o mercado. Non sei se vos o vedes moi ben, pero bueno, a veces son todas en cantar e un sitio e este é o primeiro río. Unha vez que se un pai construe a canoa, é por este río polo que vai avanzando. A canoa podería ser unha cousa así. Canoas que son troncos madeirados que se usan moito. E os sitios por donde pode parar a pasar a noite e así son. Isto poderían ser cousas parecidas a estas. Esto de aquí é un namba, é o peixe ese que el pesca, el que vende nunha aldea para a cambio de comida, de cereal. Esos peixes existen realmente, chamanse peixes tigre e son así de grandes e peligrosos. Aí tedes bueno, o río Congo é un dos ríos máis longos e máis caudalosos do mundo e é un río que atravesa unha zona de selva e que moitas veces é a única maneira para moverse de un lado a outro, é unha selva impenetrable. Entón, isto é unha xencia de viaxes de mundo. A ver, se alguén vai a África ecuatoriana, darase conta de que o estándar de vida europeo, norteamericano, que utilizamos máis, non ten nada que ver. Estos son imágenes de Kisangani, a donde chega con Malaika e donde vive Malaika, que é a segunda cidade do país, sería un pouco como Madrid e Barcelona, Kinshasa e Kisangani. Tedes as imaxes reais tiradas dese sitio. E estos son as barcas estas que fan o percorrido de Kinshasa a Kisangani, que viceversa, as que van miles de persoas en unhas condicións
bastante terrible. Se te acampa na parte de arriba, ponen todos, tamén ponerse en los sobres e van miles de persoas que a veces lleva 3 semanas hacer o recorrido. No barco non hai comida, ni cafetería, ni nada. Teñen que ir comprando a comida que atopen aos que lle la vengan por o camino. Vamos a ver. Croire à un exode, croire que tous ces gens sont des réfugiés. En fait, il s'agit d'une ligne régulière qui transporte des passagers sur le fleuve Congo, l'un des fleuves les plus dangereux du monde. Le capitaine, c'est un cascadeur, il se débrouille bien, c'est un vrai combattant. Et meurt découpé en petits morceaux. Bueno, sirve para que os hagáis una idea máis ou menos de que outro mundo, o mundo moi distinto ao noso, ¿no? Pero o mundo non existe tamén, sino que a xente pois pelexa por os días, por sair adiante, que veces. Bueno, creo que xa tocou o timbre e hai que... A ver, entonces, a veces hay que ordenar los